Galicia entrégase ao soño de que a selección española de fútbol repita e 16 anos despois volva a ser campeoa do mundo. Milleiros de persoas ateigan bares, rúas e prazas. Aquí, xuntos, comparten emocións e tamén sufrimento. Os nervios están a flor de pel. ¡Buah, pues súper emocionados! ¡Vamos! Sí, ya con mis nietos. Muy bien. Vamos a gritar moitos goles! O incendio de Zaragoza está estabilizado. O lume calcinou 15.000 hectáreas e é xa o máis grande deste ano en España. Mentres en Guadalaxara as lapas non dan un respiro e continúan avanzando, obrigando a desaloxar 800 veciños. Este incendio calcinou 13.000 hectáreas. Volveu a calor. Ourense hoxe registrou 35 graus e as altas temperaturas vanse manter. Mañá actívase alerta pola calor en Valdeorras. Compre evitar a actividade física nas horas centrais do día, usar roupa lixeira e beber moita auga, aínda sen ter sede. Imaxe en directo de Santiago de Compostela, no Monte do Gozo. Milleiros de persoas seguen en directo unha final histórica que invita a soñar con que España repita e consiga novamente o título de campeoa do mundo 16 anos despois. Saúdos, que tal? Boas noites. O soño de bordar a segunda estrela no peito xa comezou. Iso quere dicir que Galicia está toda animando, enviándolle os seus xogadores todos os folgos. Imos estar en todos estes puntos en directo, en Santiago, na Coruña, tamén en Ribadeo, no Carballiño, en Vigo. E imos comezar primeiro de todo na capital galega, na Praza Roxa, porque ali onde está Gus, vemos que todo ata os topes, Gus. Hai moitos nervios xa, non? Aquí está todo preparado para vivir o partido, esta finalísima do Campeonato do Mundo. Está así o ambiente dende as 6:30 da tarde. Cando chegamos aquí xa estaba absolutamente ateigada esta Praza Roxa, que acaba de vibrar agora mesmo co himno de España e agora tamén co himno de Argentina, porque vimos moitos argentinos que se achegaron ata aquí para ver este partido que pode deixar a segunda estrela na camisola de España, o segundo título do mundo ou o cuarto na Argentina. Efectivamente, aquí xusto ao rematar o himno nacional español e ao comezar o himno nacional argentino, a xente está a quentar motores cando quedan escasos minutos para que comence o partido dos últimos 16 anos. O partido que pode facer que toda unha nación como é a española volva a gozar e a bailar e a saltar de alegría ca nosa selección. Estamos aquí, a xente non cabe no seu gozo, estamos con moitísimas ganas de que comece xa o partido e que acaben xa esta tan longa espera que durou dende o pasado xuño cando comezou a Copa Mundial da FIFA. Pois moito ambiente tamén por aquí en Ribadeo, donde dende primeira hora da tarde moitos afeccionados se chegaron ata esta praza para gozar dunha previa que estivo amenizada con música en directo, en na que desta hora, como ven, todas as olladas están postas xa nas pantallas para gozar desta final entre a selección española e a selección argentina. Un partido que se prevé histórico por todo o que supón, tamén histórico porque a primeira vez na historia que se enfrontan nunha final da Copa do Mundo o vixente campeón de Europa co vixente campeón de América. Marea branca e marea vermella aquí, como en todas as rúas do país, caras pintadas, bandeiras, música e todas as olladas xa postas nesas pantallas. Imos ver como está tamén o ambiente noutro punto, no Carballiño. Alejandro. Pois Xoel, aquí agora mesmo nervios a flor de pel de cara a ese partido que vai a comezar dentro dos minutos. Máxima expectación agora mesmo aquí nesta Praza Maior, onde se puxo unha pantalla xigante para seguir o minuto a minuto tanto da previa como tamén dese encontro entre a selección española e tamén a selección argentina. Por suposto, moitísima xente nova que ven seguro para moitos é a primeira final do Mundial que están a vivir. Como ben vedes, moitísima animación agora mesmo aquí
non son as cidades máis grandes, senón tamén nos concellos máis pequenos, para ver se España consigue ese segundo mundial. Galicia vive a final da Copa do Mundo na rúa. Me encanta o fútbol, vivo España muitísimo. Estamos aquí todos en el pueblo con esta televisión que pusieron hoy, que va a juntar a todo el pueblo. Vamos a estar todos pues muy unidos por este día tan especial y solo nos falta ganar. En todas as cidades e en moitas vilas as pantallas xigantes reforzan a experiencia colectiva do fútbol. Están en lugares emblemáticos como a Praza de María Pita da Coruña, a da Estrela en Vigo ou o Auditorio de Castrelos. En todos, o ambiente festivo comezou moito antes do asubío inicial. Estoy bastante nerviosa porque tengo miedo de que Argentina nos virle, que nos haga algo. O poder de convocatoria é tan grande como a xesta que foi escribindo partido a partido a selección española neste Mundial. Miles de galegos unidos ao redor das grandes pantallas para compartir a tensión dunha final moi arelada e agardemos tamén a alegría desbordante da vitoria. Eu son un pouco supersticioso, de feito, no primeiro partido puxenme a camiseta vermella, empatamos e dende aquelas poñome a blanca e dende aquelas ganamos todos os partidos. 3-2 gana España con gol de Borja Iglesias, Oyarzabal e Lamine Yamal. Cales son os resultados para este partido? Eu creo que 3-1, gol de Borja Iglesias. 3-1. Algún máis, non? Quen máis va a marcar? Tamén meter Ferran e Mikel Oyarzabal. Prazas convertidas en bancadas nas que conviven os nervios e a confianza en poder celebrar o segundo título mundial de España. Oxalá, oxalá. Moitísimas grazas, compañeiros. O ambiente xa estamos vendo que é total empurrando a selección española, pero na nosa comunidade tamén hai moita poboación argentina. E claro, eles van cos seus. Laura Seijo, aí na Coruña, tamén están animando. Sí, xornada de moitas emocións aquí na cidade herculina. Estamos ás portas do bar La Mila, que conseguiu congregar centos de argentinos. Atopamos moitísimas historias que conectan Galicia coa Argentina. Agora sí, recta final, que podo dicirvos que moita emoción a que se palpa no ambiente, e así é como están vivindo os argentinos aquí en Galicia esta xornada. Sí, bueno, yo vivo acá en Galicia hace 3 años. Mis bisabuelos nacieron en una aldea, Vilouche, cerca de Orense. Así que obviamente tengo un poco el corazón dividido, pero hoy es más blanca y celeste que nunca y obviamente quiero que gane mi país. Es muy diferente a cómo lo vivimos en nuestro país, pero nos sentimos un ratito con nuestra gente y estamos muy felices y esperando que Messi levante la copa una vez más. Bien, contenta, soy uruguaya, pero vamos arriba Argentina. Vamos con todo, Argentina. Ata os topes estaban nese bar. E que chegar ata a final asegura que a hostalaría aumente os seus ingresos. Estímase que os establecementos incrementaron estes días a súa recadación, ollo, ata nun 30%. As vendas concéntranse nas cervexas e refrescos e tamén os petiscos rápidos que se comparten entre varios grupos. Aínda así, non todos pensan só na caixa. Hai quen tamén quere gozar do encontro porque esta data é importante para donos e traballadores. É o caso dunha parrilla da Argentina na que baixaron a reixa e todos os seus locais a media tarde. Hoxe líbrase que hai unha Copa do Mundo en xogo. Entre camisetas rivais e acentos galego-argentinos, os traballadores do Milongas apuran a recoller as mesas do xantar, porque hoxe a xornada remata ás 6. Non é un domingo calquera, nin o luns será un día normal. Decidimos cerrar todos los locales que tenemos en Galicia para que todos nuestros más de 200 trabajadores puedan disfrutarlos con sus padres, hermanos, tíos, primos. Me parece que es o que vayan a la Plaza Roja o al centro de Vigo o a María Pita en Coruña, no sé. Pero que estén con los seres queridos, porque yo todavía me acuerdo dónde estuve con 9 años en el Mundial de 1986, entonces con mis padres, mis abuelos en casa, y eso es lo bonito. José Rivas, o propietario, chegou desde Argentina hai 26 anos, neto de galegos emigrados. Sabe o que supón unha data como esta nunha familia de sangue mesturado. Tenemos el corazón partido porque yo soy la generación que volvimos, pero ya tenemos descendientes, y mis 3 hijos nacieron aquí, y tenemos también gente que trabaja en la dirección con nosotros, que son argentinos, y los hijos ya nacidos en Galicia, y entonces tenemos el corazón literalmente partido. O país de orixe acorda máis nos traballadores que chegaron hai pouco.
Nas segundas xeracións a cousa está repartida, pero calquera resultado será bo. Yo la verdad no soy mucho de fútbol. Cuando juegan, vamos a lo importante. Cada 4 años ahí pasa, hay que estar. Pero bueno, yo, si me preguntas ¿cuándo fue el gol? Ni idea, pero vamos a Argentina. Voy a full con España, que al final es mi país, tengo ganas de ver qué pasa ahí, pero bueno, un poquito de sentimiento, cariño para Argentina también hay. Que gane el mejor y bueno, que gane quien tenga que ganar y no pasa nada. El lunes, pase lo que pase, vamos a estar todos contentos. Algunos un poquito más, otros un poquito menos, pero todos contentos. ¿Listo? Ben, con todo, hai sectores que non poden deterse nin un minuto. Un deles, se cadra o máis fundamental, é o sanitario. Os hospitais non entenden nin de festivos, nin tampouco de celebracións. Hai profesións que non perdoan nin o Nadal, nin a Noitevella, nin moito menos que España xogue a final do Mundial. O caso paradigmático é o dos sanitarios. Os hospitais abren 24 horas ao día, 365 días ao ano. Hola Dolores, ¿qué tal estás? Bien, me encuentro bastante bien. Sabes que tienes que tener cuidado con el corazón esta noche, ¿eh? Bueno. No Hospital de Ourense xa o ven que hoxe toque traballar non quere dicir que vivan de costas o acontecemento do verán. A mí el corazón últimamente me está diciendo que lo tengo partido, porque quiero que gane Argentina y quiero que gane España, pero no sé. Bueno, ¿y vosotras? A mí me palpita a favor de España. Tamén os doentes fan de tripas corazón para animar a selección española mesmo dende a cama. Y como no me puedo levantar de cama, no me dejan los médicos hasta el lunes o el martes, hoy veré el partido aquí con mi hijo. Os familiares e acompañantes súmanse ás boas previsións. Vamos a ganar, ¿sí? Seguro. No tengo duda ninguna. Se fixan, o optimismo é tan elevado que os nosos protagonistas xa van ataviados coa segunda estrela que todos agardamos conseguir hoxe. Abuelo, te voy a poner la segunda estrella. Ah, muy bien. Te lo agradezco mucho, Nieves. Gracias. Con sorte, a Copa virá a España como recompensa polo esforzo ou pola superación dos que pasarán esta noite en un hospital. Tamén os líderes políticos galegos viven, cada un a súa maneira, esta gran cita coa selección española. Alfonso Rueda segue o partido nunha das múltiples pantallas instaladas en Galicia, o líder do PSDG ve o encontro en Lugo coa familia. E Ana Pontón desmárcase do ambiente xeral, xa dixo que dedicará a tarde a outras cousas porque non lle interesa este encontro. Ben, e pendentes deste partido tamén están os galegos da quinta provincia, porque a nosa contrincante esta noite é a Argentina. E está chea de galegos. Karim Amores. En una tarde lluviosa en Buenos Aires, hinchas argentinos y españoles, no tantos españoles, pero muchos argentinos se juntan en el Fan Fest de Buenos Aires, en el Rosedal, para disfrutar en pantalla gigante el encuentro entre España y Argentina por la final del Mundial 2026. A mis espaldas se puede ver mucha gente pasando, llegando todavía para poder observar este encuentro entre amigos, entre familia, también muchos con el corazón partido, como dice Alejandro Sanz en su canción, ya que muchos son inmigrantes de españoles, muchos de ellos gallegos, que inmigraron a nuestro país y son alrededor de 600.000 que llegaron a la Argentina. En este caso tendrán que elegir entre Argentina y España. Muchos irían por Argentina, otros irán por España. Muchos españoles que se encuentran viviendo en el país eligen venir en grupo también a este Fan Fest para poder disfrutar en una pantalla gigante lo que va a ser esta apasionante final, para saber desde Nueva York quién va a ser el nuevo campeón del mundo. Quen vai ser o próximo campeón do mundo? Non o sabemos, pero é de seguro que vostedes teñen as súas apostas. Predicións hai moitas e ata os animais se animan a dar o seu gañador. Agardamos ser nós os seus favoritos, atendan. Con permiso de Iniesta, o Mundial de 2010 deixou outro protagonista moi particular. Era un polvo, chamábase Paul, e predixo dende o seu acuario en Alemanha que España gañaría a final fronte aos Países Baixos. Dende entón, o seu talento para adiviñación ven sendo imitado por colegas doutras especies, algunhas delas tamén acuáticas, como a tartaruga yellow, que a pesar do nome é malagueña. Vive nun acuario de Benalmádena, pesa máis de 100 kilos, ten uns 30 anos, e no que levamos de Mundial adiantou as vitorias de España fronte ao Uruguai, Austria, Portugal, Bélxica, Francia e a Argentina. La tortuga yellow me ha durado un segundo en elegir España. Tamén a xirafa murciana Fali acertou os últimos triunfos da selección. ¡Los españoles
e para hoxe prevé outro. Igual que os lémures Julián, Maurice e Mort. Chámanse así, claro, polas pelis de Madagascar. Eles atrévense mesmo co resultado e convenceron os seus veciños deste parque ornitolóxico de Almuñécar. 3-0. Los lemures, los loros, suricatos, todos los animales que tenemos. Mira, acaba de gritar un guacamayo diciendo que sí, que aquí todos quieren mundial y que gane España, por supuesto. O golfiño mexicano Hidalgo tamén nos apoia. ¿Sí? ¿Sí? ¿Definitivamente España? Se cadra axudado un pouquiño pola predisposición da súa coidadora. Pero o hipopótamo tailandés Mudén, algo así como porco saltarico traducido ao galego, quedou coa Arxentina. Tamén con algo de axuda. Comparte a súa previsión o xaguar brasileiro Poti. E vostedes xa lle pediron a súa mascota a súa propia aposta? Pois despois volveremos antes de que remate o telexornal con todo o ambiente para sondalo que se está a vivir con esta gran final. Imos con máis asuntos, temos que darlles conta do falecemento dun home nun accidente de tráfico en Trabada. O sinistro correu na parroquia de Sant Tirso de Abres. O condutor circulaba co seu vehículo por esta zona cando por causas que se descoñecen saiu da estrada e foi caer por un desnivel duns 5 metros. Foi un particular quen avisou os servizos de emerxencias. Cando chegaron, atoparon o coche no fondo do terraplén e o corpo do condutor fora do vehículo, entre a maleza. Tiña 64 anos. Desarticulado, un grupo especializado en asaltos violentos á hostalaría. Atacaron bares do Rosal e de Ponte Caldelas dende agosto do ano pasado. Segundo a Garda Civil, os integrantes actuaban de madrugada, encapuchados e armados con pistolas e con coitelos. As pescudas policiais permitiron identificar os 5 componentes desta banda. Todos eles son veciños de Vigo e con numerosos antecedentes policiais. E a Garda Civil detivo 7 persoas, investigou 14 máis acusadas de pertencer a unha banda criminal dedicada a extorsionar usuarios de páxinas web de contactos. Os autores da extorsión captaban xente mediante anuncios falsos de servizos sexuais publicados na internet. Os extorsionados recibían logo chamadas telefónicas nas que se lles exixían cartos baixo ameazas. Numerosas vítimas accederon a realizar eses pagos. Os criminais retiraban os cartos en caixeiros de distintas localidades, entre elas estaba a cidade da Coruña. E un turista sueco de 55 anos morre atropelado en Mallorca por un condutor que se deu a fuga. Ocorreu a primeira hora da mañá cando o home saíra a correr polos arredores do hotel no que estaba aloxado coa súa muller preto de Cala Mesquida, no concello mallorquín de Captepera. O condutor do vehículo inicialmente fuxiu do lugar do sinistro, pero finalmente se presentou. Ao parecer, deu positivo no test de alcolemia. A Garda Civil investiga o accidente. En Lleida investigase a morte violenta dunha muller de 75 anos. O corpo foi localizado nun camiño despois de que a familia denunciase a súa desaparición. A vítima saíra a pasear co can e, como non volvía, a familia saiu buscala e deu parte aos Mossos de Escuadra. Pouco despois, o corpo foi localizado con indicios de violencia. Todas as liñas de indagación están abertas, o caso está baixo segredo de sumario. O incendio de Ores en Zaragoza deuse por estabilizado este domingo despois de arrasar unhas 15.000 hectáreas dende o pasado mércores. O incendio máis preocupante é o de La Mierla en Guadalaxara, que arrasou 13.000 hectáreas e segue sen estar controlado. É a paisaxe desolada que deixa tras de sí o incendio de Ores en Zaragoza, que arrasou xa alrededor de 15.000 hectáreas. Despois de 4 días avanzando sen control, a situación mudou por fin este domingo. La verdad es que hoy es el primer día que respiramos, es decir, hoy es el primer día que el incendio tiene una pinta distinta de la que ha tenido estos días. He tenido la oportunidad de ver que no solamente no hay fuego, que no hay llama, sino que se ven pocas columnas de humo. Eso no quiere decir que vayamos a bajar la guardia. Aínda que a evolución do incendio é positiva, os 1.000 habitantes dos 6 municipios evacuados non poderán volver ás súas vivendas ata que se comprobe en que estado quedaron. Os esforzos dos bombeiros céntranse agora en evitar que xurdan novos focos dentro do perímetro xa estabilizado. Dentro de la zona quemada pues hay zonas, islas a veces de cierta superficie que están sin quemar, que habrá que valorar, habrá que vigilar para que no haya ningún reavive en el interior. Outro incendio activo de proporcións semellantes é o de La Mierla, en Guadalaxara, onde xa hai unhas 13.000 hectáreas calcinadas. O avance do lume obrigou a evacuar outras 4 localidades e hai unhas 800 persoas desprazadas. La orden de evacuación de otros 4 municipios más, ya serían 21 municipios de nuestra comunidad autónoma de la provincia de Guadalajara evacuados.
O 90% da superficie afectada pertence ao Parque Natural Serra Norte de Guadalaxara, un espazo de alto valor ecolóxico. No Perú, polo menos, hai 6 persoas falecidas e máis de 30 feridas como consecuencia de 2 tremores de terra na cidade de Chupaca. O primeiro de magnitude de 5,1 tivo lugar pouco antes das 9:30 da noite, hora local. 17 minutos despois tivo lugar o segundo, de 3,7. Tamén hai moitas estruturas que están gravemente afectadas. E Cuba afronta hoxe novos cortes de luz. Desta volta afectan o 64% da illa. Xa o martes tivo lugar unha desconexión, a terceira desta semana. No que vai de ano, houbo 5. Na Habana estiveron 24 horas sen luz, mentres que nas provincias chegaron a estar ata 2 días seguidos. Detrás desta situación está a crise enerxética da illa, agravada ademais polo asedio dos Estados Unidos. E os Estados Unidos completaron esta noite a 8ª xornada consecutiva de ataques militares sobre Irán. O mando central americano asegura ter atacado a Garda Revolucionaria Islámica, responsable dos ataques en Xordania, no que morreron 2 soldados estadounidenses. Ademais, insisten en que alcanzaron con éxito instalacións militares iranianas de vixilancia costeira e defensa aérea e depósitos de mísiles e drons. Irán xa repostou atacando, bombardeando unha central eléctrica e unha base petrolífera en Kuwait. No Reino Unido, o novo líder laborista, Andy Burnham, asumirá mañá a xefatura do goberno británico en substitución de Keir Starmer. O pasado venres colleitou un contundente apoio dos deputados que ten o seu partido na Cámara dos Comuns, unha forza que intentará conservar ata 2029 para conseguir chegar ata o remate da legislatura. De Burnham, que foi alcalde de Manchester durante 9 anos, agárdase un perfil máis progresista que o do seu predecesor. A Starmer achacóuselle falta de concreción e de carisma. Os militantes do PSOE votaron hoxe nalgunhas cidades para elixir os candidatos ás eleccións municipais de 2027. En Ferrol, o vencedor foi o exalcalde Ángel Mato, próximo a Besteiro. No resto das principais cidades galegas xa foran designados os aspirantes socialistas. En Madrid gañou a exministra Reyes Maroto, fronte a viguesa Emma López. Tamén estaban chamados ás urnas este domingo os militantes do PSOE de Oviedo e en Torrelavega. Ben, e a primeira festa da caza do rural galego é xa toda unha realidade. Celebrárona en Valga cunha mostra de cans, exposición de aves de falcoaría e degustación de carne de caza. Os organizadores destacaron que a actividade cinexética é fundamental pro rural e que é necesario mudar a súa imaxe social. A conselleira de Medio Ambiente, Ángeles Vázquez, destacou a contribución dos cazadores pro control do xabarín e animou a xente nova para superar así as 35.000 licenzas que ten actualmente a nosa comunidade. Son auténticos especialistas que, aparte de dinamizar o noso territorio, son fundamentais e precisámolos para que fagan eses controles necesarios que son tan importantes no noso rural galego. O Comité da UNESCO empeza hoxe a estudar a proposta da Ribeira Sacra para converterse en patrimonio mundial. Para nós, váyase, pero compre que o referende a propia organización. Reúnense nun evento en Corea do Sur e a única candidata española defende unha paisaxe na que converxen perfectamente natureza e acción humana. Semana decisoria para a Ribeira Sacra. O Comité de Patrimonio da UNESCO comeza as súas reunións en Busan, en Corea do Sur. Da súa votación depende o recoñecemento da singularidade deste territorio como patrimonio da humanidade. O máis importante é eso, chegar a onde chegamos. Os puntos fortes son precisamente ese paisaxe de bancales, de viñedos, ese paisaxe de románico rural, ese paisaxe natural único. A candidatura fai fincapé nun territorio que reúne natureza, patrimonio e actividade humana e que se traduce nunha paisaxe de bancais orientados á auga. Recoñecido a nivel mundial, cada vez conta con máis apoios. Supoñemos que sí, que eso era un prestixio e que nos coñecerán máis a nivel mundial. La repercusión va a ser moi buena, porque claro, va a traer muchísimo turismo. Nós vemos que cada vez hai máis turismo e merece por a xente que traballa a terra, polos viticultores, polo patrimonio que se sigue conservando e a verdad, esperemos que sí que se consiga. En cuestión de días, saberase se a paisaxe da auga da Ribeira Sacra recibe a distinción da UNESCO. Imagínome que isto teremos que traballar hacia un turismo sostible, non? E creo que iría moi ben para a zona, non? E a nivel de negocio, imagínate, poñer no rural unha cantidad de xente constante durante todo o ano, eso repercutiría positivamente
e incluso para fixar población, non? Compite contra unha trintena de candidaturas de todo o mundo. A Federación Autismo Galicia elaborou unha guía accesible sobre a eclipse total de sol do 12 de agosto. O obxectivo é eliminar barreiras para que calquera persoa poida comprender como vai ser este fenómeno histórico. É a guía que acaba de lanzar a Federación de Autismo de Galicia con información práctica e sinxela sobre a eclipse total de sol do 12 de agosto. O obxectivo é que ninguén queda á marxe deste evento astronómico histórico. Ese foi o motivo da produción da guía e o obxectivo pois é a nosa comunidade de persoas con autismo e as súas familias. Evidentemente o noso colectivo específico é autismo, pero a guía estaba pensada para todas as persoas. A todos nos custa entender un termo máis científico ou unha palabra máis difícil, non? A guía emprega apoios visuais moi claros para que as persoas con dificultades de comprensión ou autismo vivan a experiencia con total tranquilidade, evitando o estrés e a desorientación que poden provocar os cambios bruscos de luz. Porque as persoas con autismo sí que lles custa moito ese tipo de abstracción e de información, e o que nos fomentamos esa participación, esa toma de decisións libre, pois como calquer cidadán de pleno dereito, e canto máis clara sea xa a información e mellor estruturada sea, pois esa toma de decisións, esa participación de se queren ir ao eclipse ou non é moito máis sinxela. É unha guía que, segundo a Federación de Autismo de Galicia, servirá para gozar da eclipse sen deixar ninguén atrás. Por certo, que xa saben, 12 de agosto, cita coa Televisión de Galicia porque teremos programación especial para vivir esa eclipse total de sol. E ímonos agora a falar de outro tipo de citas, porque no Courel xuntáronse varios solteiros e solteiras para visitar a zona, facer distintas actividades e coñecerse nun entorno privilexiado. Nunca sabe onde pode xurdir o amor. Para eles tamén é unha forma de poder viaxar acompañado. Esta iniciativa trata de fomentar a amizade e o encontro entre persoas solteiras combinando co coñecemento do entorno. Atopamos o grupo cando ían adentrarse no Val das Mouras, no Courel. Coñecémonos sempre a través de redes sociais ou de outras aplicacións, entonces pues, faltábamos como esa parte de mezclar a persoa coa natureza. Bueno, encontramos que este paisaxe é super ideal para isto, entonces, bueno, nos un pouco temos a filosofía de que, bueno, si nos enamoramos de alguén perfecto, pero si non, vámonos a enamorar do Xeoparque Montañas do Courel. Respecto ás aplicacións de contactos, este evento de solteiros incide nunha experiencia máis completa. É un evento cultural, aparte de saudable, con un entorno envidiable. A mí me gusta moito entablar e facer amizade. É unha experiencia, sí, moi recomendable, diferente e a sombra. Era unha maneira de viaxar acompañada e coñecendo unha zona do territorio que merece a pena. Desenvólvese durante 3 días que emplegan en visitas a museos, degustacións de viños e comidas, andainas e ceas. Muy gratificante, la verdad. Estoy conociendo a gente, la verdad es que muy guay, muy top y chula, la verdad. Un fin de semana diferente de actividades, conocer gente y bueno, el tema del amor está muy bien, pero sobre todo es la zona y pasárselo bien. Temos bastante tasa de éxito, non seleccionamos os participantes en función dos seus perfis, o sea que van bastante ben cuadrados nese sentido e bueno, temos unha tasa de éxito bastante alto. Silvia xa teña experiencia organizando eventos semellantes con autocaravanistas no Camiño de Santiago. Este ano decidiu ampliar a experiencia a entornos distintos e no futuro estendela a outros lugares de interese. E seguro que o notaron porque foi unha nova xornada de calor abafante na provincia de Ourense. Os termómetros subiron dos 35 graus e a calor seguirá mañá. Bea Pérez. Si o arranque da semana virá marcado novamente por altas temperaturas e avisos calor que se deixará notar especialmente na Conca do Miño, seu paso por Ourense e na zona de Valdeorras. A Xunta de Galicia activou para este luns unha alerta amarela polo risco para a saúde destas altas temperaturas nestes 6 concellos da comarca de Valdeorras. Lembran a importancia de hidratarse axeitadamente e de non saír nas horas centrais do día a facer actividades no exterior. Cos termómetros por riba dos 35 graus, unha xornada máis, Ourense busca refuxo nas piscinas ou no río. Sitio como esto, como de piscina, así, bien, o en la playa, pero en la ciudad, obviamente, insoportable. Nos vimos de Gijón, a temperatura pasou un día de 30 e non salía nadie á calle. É o que hai, non hai outra cosa, mollarse, hidratarse ben E asumir que esta calor aínda nos vai acompañar durante varios días. Unha masa de aire cálida procedente de África estará sobre a nosa comunidade polo menos ata o mércores. Para este luns agárdanse máximas por riba dos 36 graus no Miño en Ourense e en Valdeorras.
Pues mucha calor, me sobran a mí muchos grados de esos 36. Bueno, é que eu creo que este ano o calor non é normal, este ano é de calor o bochorno moi fuerte, moi... Ademais, esta parece que é unha calor dañina, sabes? Porque baixan as tensións, suben as tensións, andamos todos cansados. O risco destas altas temperaturas para a saúde levou a Xunta de Galicia a activar a alerta amarela sanitaria este luns na comarca de Valdeorras. Lembran a importancia de beber máis líquido do habitual e non facer actividades no exterior nas horas de máis calor. Pois si, non se pode sair nas horas centrais, non, que vai tanta calor, pero despois, pois bueno, buscar a cafetería, un pouco de algo fresco. Levarémolo como poidamos, moi hidratados, sobre todo os nenos, non telos ao sol, refrescalos e, bueno, paciencia. As mañás estás bastante ben, pero as tardes pega moi duro, foi moi duro este verão. Un verán especialmente caloroso que afronta outra semana de altas temperaturas no interior e posibles treboadas. Imaxes en directo que se repiten en toda Galicia son milleiros de persoas que están pendentes da selección española de fútbol. Está en xogo volver ser campeoa de España. Isto que ven é o Monte do Gozo en Santiago de Compostela. Todos pendentes deste partido, 16 anos despois, podemos bordar a segunda estrela no peito. E cando son xa a case as 9:30 da noite, imos ver o ambiente nun dos puntos onde hai centos de xareiros pendentes do partido. Alejandro Álvarez, aí no Carballiño, como vai a emoción, a tensión? Contanos. Sí, David, pois aquí nos concellos máis pequenos tamén se está vivindo con moitísima intensidade este partido. Por exemplo, aquí no Carballiño instalouse unha pantalla xigante e desta hora, como poden comprobar en directo, son centos de persoas os que están seguindo minuto a minuto, máis ben, sufrindo minuto a minuto por este partido. Centos de camisolas vermellas, brancas, tamén bandeiras, caras pintadas e incluso tamén puidemos ver algunha camisola da selección argentina. Todo iso para vivir un partido que vai a ser histórico. Moitas grazas, Alejandro. O importante, sen dúbida, é que todo o mundo está vivindo unha festa do fútbol o seu xeito. Por certo, que se gana España, volveremos e veremos, sondaremos o ambiente tamén de toda esa festa. Imos ver agora, por exemplo, imaxe en directo. Temos en Lugo e tamén na Praza da Estrela en Vigo como están vivindo pois estes minutos agora mesmo do partido. Vemos moitísimos afeccionados que teñen pois as camisolas de España e tamén que levan, por suposto, as cores de España. E todo isto, Irene, porque xa comezou esa final histórica. Sí, efectivamente, estamos moi pendentes dese encontro, dese España-Argentina e de como Galicia está vivindo o partido, esta data histórica para a selección española. De seguido nos deportes vemos máis ambiente.